Segundo o informe técnico municipal, o valor do solo a ceder á Consellería do Medio Rural para construir o edificio de servicios integrais en Lalín ascende a case 195.277 euros. O trato co ente autonómico é a cesión do terreo e, a cambio, a Consellería ofrece un espazo duns 300 metros cadrados dentro do futuro edificio, un espazo que valoran en 195.280 euros, cantidade similar ao valor do solar. Establecese así unha permuta entre a entidade local e a Xunta. Se ve que no seu momento, cuando yo se entregue a Galicia, se ve comenzado o expediente, e a actual Xunta de Galicia retomou o mesmo e está pideu un informe para actualizar os valores do solar que se vai entregar para que no acordo de permuta a parte correspondiente que a Xunta de Galicia lle vai transferir ao Concello pois sea igual ao valor pois, que ten o solar que se transfire.